de Manuel María. O primeiro titúlase O Lobo, esperemos que vos guste. Ven o señor Lobo, que medo, neniños, polo monte abaixo, e asusta o camiño, trae lume nos ollos, nos dentes coitelos, tamén afiados, que dame do velos. Que dame do velos, arrepío, llanos, ven o señor Lobo con instintos malos, anda paseniño con pasos calados, años e ovellas estarán guardados. Ven o señor Lobo con paso seguro, a luz dos seus ollos fura no escuro, escoítase lonxe perdido entre matos, no fondo do monte, ou lar de lobatos. Chega o señor Lobo a súa olla, pon os pelos dereitos, o sangue arrepía, o corazón xea, está o señor Lobo creando. A nós tocounos o meu barco. Teño un barco de xoguete onde quero embarcar. Por un mar do mosor, came verano, legal. Navegarei por 1000 ríos, 7 mares sin cruzar, no meu barco de xoguete cansarei de viaxar. No meu barco de xoguete, mariñeiro e capitán, non teño medo de trebo, non me asusto o furacán. O meu barco de xoguete, o meu barco moito val, verei terras vereiras, verei mares de coral. Andei por todos os mares, xa cansei de navegar, con o meu barco de xoguete, sen sair do meu fogar. E a nós tocamos a festa do patrón. Fíjate, este era o patrón, agardada o ano non ten eiro, se aba ano, está tocando, está calado, o gaiteiro. Son os feitos do patrón, os capaz de picar foguete que xa te está dicindo de retumbar. Todos vamos estar mal, que a festa do patrón é San Xoán, pero non fano presidindo a procesión. É a festa do patrón, é a festa de San Xoán, vai